moitas lúas novas mirando a cer, máis ondas na praia reventar. Xa non ten sentido ter ou non ter, vivo co meu odio mendiga. Teño moitos anos para sofrer, máis do que unha vida para andar. Para mí, os premios Xerai son os premios que realmente marcan a vida e a historia da cultura neste país en canto a premios se refere. Valoro, se tivera que poñer unha valoración de 1 a 10, o valoraría en un 5. O sea, un aprobado raspadiño. Necesitaríamos moito máis apoio, tanto que somos os autores, os creadores, como, sobre todo, os que necesitan moito máis apoio, ese é o mundo editorial, en un momento como o que estamos vivindo, de crisis tremenda e industrial, e estamos nunha situación, digamos, moi feble, e eu pediría máis axuda para o mundo editorial que incluso para o mundo da creación, na que os creadores, bueno, pues dependemos do mundo editorial. Eu non estou de acordo con que os lectores merquen menos. Eu creo que hoxe temos moitísimos máis lectores que hai 3 décadas ou que hai 2 décadas, non? O que sí hai, digamos, é unha produción inadecuada seguramente a lo que é a realidad da produción en Galicia. E logo está a gran competencia da literatura en español e das grandes editoriais, non? Entón, eu creo que a pata máis feble agora mismo precisamente non son ni das editoriais, nin os lectores, son as bibliotecas, as librerías. O sea, as librerías o están pasando francamente mal porque a xente deixou de entrar nas librerías. Claro, si falla o punto de venta, falla a producción editorial e falla tamén a posibilidade de sair a cara adiante dos creadores, non? Entón, aí creo que está la gravedade, a parte máis feble está no mundo da distribución e da venda. Eu non incidiría ni siquiera en ningún dos sectores. Eu incidiría en que, desde o punto de vista da posibilidade de axuda da administración, en campañas de difusión, campañas de animación, pero campañas de animación que vaya máis alá do que é ir a dar charlas nos centros escolares ou de ir ás bibliotecas a falar. Son campañas de animación masivas. Do mismo xeito que se vende a Coca-Cola, teríamos que vender a lectura, en plural. Xa non ten sentido ser ou non ser.